Que podían, tocar, que podían tocar de alguna maneira a cuestión do tempo, pois eh, están ben selladas coa temática da saudade e con este, este enfoque que sobre todo se fixo alrededor dos anos 50 a partir dos sete ensaios eh, sobre Rosalía eh, que editou a, a Editorial Galaxia eh, tratando de buscar esa actualidade da poesía de Rosalía a dimensión eh, máis universal a conexión coa cultura europea eh, europea, eh, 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 tratando de superar unha visión eh, folclorizante e limitadora da poesía de, de Rosalía de Castro. ¿no? Entón, eh, eh, vengo, empeñeime un pouco en explorar esta, esta cuestión do, do de como trata o tempo a partir dos textos. Eh, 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 imos facer un percorrido polos textos. Eu propoño un percorrido polos textos porque con frecuencia falamos dos escritores e dos poetas sin ter os textos diante. A min gustame moito comentar os textos. Eh eh, eh realmente penso que hai uh, que eh, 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 que, que bueno que me enfronto a un tema aquí no que de principio teño que recoñecer que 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 me vai ao pelo a frase esta de Sosei que non sei nada e que me vai además moi ben a idea de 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 aprender xuntos e de, de esa de esa eh necesidade de diálogo cos, eh, entre todos para interpretar os textos. Eu teño a miña interpretación que agora vou a expoñer máis ou menos, pero espero que haxa diálogo e que, que haxa eh, reflexión conxunta porque eh, eh, creo que, que vale a pena ler os textos. Eh, decía que Que, que, se, que se enfoca a cuestión do tempo desde a temática da saudade e eh, eh, a temática da saudade Bueno, na, na miña opinión eh eh está moi centrada nunha ollada cara ao pasado. Eh, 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 eh mm, quixera ser moi cuidadosa intentando oh, eh entrar en cuestións filosóficas eh porque non é a miña materia. Por iso creo que o único que podo facer é presentar os textos e e e sacar algunhas reflexións a partir dos textos, porque creo que este é un tema que ten que dar eh p para que realmente os filósofos que son os que estiveron debatendo sobre a poesía de Rosalía e e sobre esta cuestión da saudade, quizáis é, o o retomen este tema Desde unha perspectiva actu máis actual, porque en moitos aspectos revisouse a a, a comprensión da poesía de Rosalía de Castro e eu opino que neste aspecto concreto quizáis tamén se pode volver a revisar. Entón, vou a compartir a pantalla eh para ir lendo algúns textos en nos que eh eh me parece que xorde a idea do tempo de unha ou outra maneira. Vou ir lendo estes textos eh, comentando algunhas cuestións eh, alrededor deles. Eh, un momento. Eh, em, un momento que teño que eh, sacar a columna esquerda. De esta Un segundo eh perdón Bueno eh... Non sei se cando compartim vía se ven a a pantalla no centro da da imaxe. Si. Si, si, comparte chus, e despois vas á presentación, que igual Si, sí, porque eu vexo unha columna esquerda, eh unha columna esquerda eh que descentra, pero bueno, vam, vamos a a seguirla, se se a podedes ver. Eh, vale. Muy bien. Eh, bueno, pues... Eh... a primeira que, que, o primeiro que quero ler este poema tan sinxelo que moitos de vos coñeceredes, que é un dos primeiros poemas de Follas Novas. Non me vou a parar en poemas de, en las orilla, de cantares gallegos neste agora, porque creo que eh, como se trata o tempo en cantares gallegos eh, eh sería un pouco máis complicado, porque, como sabedes, en cantares gallegos que o primeiro libro en galego eh, pois cede a voz, a poeta a, a a personaxes do povo entón aquí habería eh, que entrar na, na en como reflicte re, unha percepción do tempo eh de carácter popular eh isto creo que é moito máis eh complexo, eh tampouco me dá tempo tamén poderia eh tratar algún dos seus libros anteriores eh o eh, fundamental eh, eh o, o o dedicado a súa nai con motivo da súa morte, pero eh, centrareime só so en dous onde está unha visión máis madura, que son follas novas e, e en las orillas del Sar, e tamén porque creo que é un, é un principio esta, esta primeira reflexión sobre o tempo na poesía de Rosalía, non que despois habería que ampliar con outras visións. en principio, este poema Eh, que é bastante coñecido vou non ler e eh, eh, logo eh, pasarei os comentarios Di, ben sei que non hai nada novo en baixo do ceo, que antes outros pensaron as cousas que ora eu penso. E ben, para que escribo? E ben, porque así semos, reloj que repetimos eternamente o mesmo. Bueno, este poema eh, coméntase eh, ah, eh, eh, con frecuencia para suliñar a eh as dificultades comunicativas, as limitacións comunicativas do escritor, do poeta, da no. Eh, en cambio eu penso que hai uh, tamén unha cuestión temporal eh no, neste poema que que é esa referencia a que non hai nada novo, é dicir, as as dificultades de comunicación non están motivadas En eh, este caso, por el elemento lingüístico que es habitual cuando los poetas reflexionan sobre esa cuestión, aunque la lengua no da para eh, de, denominar con exactitud el mundo, es eh, un, un, un medio. que non é completo, que non serve para a expresión máis exacta, etc. En cambio, pareceme que aquí Rosalía de Castro non fala do medio, senón que fala da cousa en sí. é dicir, non fala non fala do da forma, senón que fala do contido, é dicir, non as limitacións de de expresión non se deben a, ao feito de que a lingua non sexa suficiente para expresar, senón que se deben a, ao feito de que non hai nada novo para, decir, para que decir. decir. todo está xadito, no, o mundo é sempre igual, e, e, polo tanto, non hai nada novo que decir. Non? É, é sobre o contido, sobre o que é, está falando. Non? E por que non hai nada novo que decir? Porque todo se repite, todo é sempre igual, todo... É, todo, todo é eh, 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 idéntico a si sí mesmo, polo tanto, é imposible que o poeta poida encontrar materia nova e original. Esta é unha cuestión moi importante neste momento, porque sabedes que a partir do romanticismo, Xorde, eh, ou comentamos isto sempre, polo menos que Xorde, dunha maneira eh, e Clara eh a a a vocación de originalidade a por a, a eh a, a a individualidade autorial, dunha maneira máis eh definida a importancia da figura autorial e, e a búsqueda de, a busca de, de de originalidade no no texto literario, a busca da voz eh persoal, non? Entón, eh Sí. No te oyo. Disculpa, si ya das la presentación con diapositivas, ¿podemos ver todo completo? Encima, vale, disculpa. Esto, la esto, sí, sí. Esto, era, esto era lo que me parecía a mí, que no salía todo completo. Sí, la es... parte superior eh, después de animaciones. La parte superior. sí, sí. encima. hai transicións, animacións É que non vexo o que ti me estás dicindo eh... Donde pon inicio barreira que me, que me tacha isto ah, Vale hay, hay Chus, tace. perdona uh, tamén podes utilizar abaixo despois de nota e comentarios uh mm -hmm. a, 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 dereita, a dereita, a dereita o último, o último esa, este. este Ah, sí, moito mellor, gracias, gracias. Vale eh, Bueno, eh, pues eh, estaba diciendo que... que eh... esas esa esa limitación da comunicación neste caso non non alude a a a a forma, a linguaxe, senón ao fondo, a a a esencia mesma da cousa que se quere comunicar, non? Eh eh porque eh non só porque o mundo é sempre igual a, a si sí mesmo porque se repiten as cousas, as experiencias, senón porque os seres humanos tamén somos iguals e tamén porque eh nos preocupan eh porque a a a capacidade de percepción que pode ter o poeta non non ten esa posibilidade de originalidade a que se aspira, non? Eh eh porque porque os propios eh, o propio individuo os propios seres humanos somos sempre iguais, temos todos as mesmas preocupacións, estamos sempre obsesionados coas mesmas cuestións, repetímonos constantemente, non? Entón, esa eh é é unha actitude eh por unha parte de que que indica unha comprensión determinada do mundo, unha comprensión determinada do ser humano. Eu creo que Eh, eh como escritora indica unha posición de humildade que a, apunta á modernidade de Rosalía de Castro nesa, nesa, que, bueno que que habíamos xa de, de, de con outros mecanismos en cantares gallegos, non, nessa actitude de ceder a voz aos outros, pero esa mo modernidade na na actitude de de maneira de facer desaparecer a propia autoridade autorial, non? E, e, e de eh, mm, eh, cuestionala, non? Decir, ben, non é que teña nada que decir super extraordinario e importantísimo e por eso escribo. Non, vou a decir o único que pode decir calquera ser humano, porque todos temos as mesmas inquedanzas, as mesmas preocupacións. En ese sentido, eh, tamén se pon a, a un nivel de comunicación íntima co lector, penso eu. Ben, eh, pero eh, ao, ao mesmo tempo está utilizando unhas, unhas eh, uh, expresións que é o que marco aquí, que este non hai nada novo, baixo ceo, somos relóx que repetimos eternamente o mesmo, que apunta a unha concepción do da da vida eh baseada nunha eh visión da temporalidade, que é unha visión de de reiteración permanente, non? Entón eu penso que vou dar a a, a clave da miña hipótese, non? Que eu penso que se leu moito a Rosalía desde Heidegger e en cambio penso que conviría empezar a pensar nunha posibilidade de Lela desde Nietzsche, porque eh, Nietzsche é o seu contemporáneo. e, e Nietzsche é o eh, que formula a idea do eterno retorno. ainda que em eh, eh non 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 me atrevo moito a falar da concepción de Nietzsche do tempo e do eterno retorno, pero creo que eh se non xa verá filósofos que me corrixan, pero creo que hai un un aspecto na concepción do tempo de Nietzsche que eh fala de unha eh reiteración constante que ten que ver con unha eternidade do, do do instante. Non esa eternidade do instante eh eleva a una conciencia do presente muy intensa, una conciencia do presente so, eh, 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 dominante que eh, tiene que eh, que tiene que eh, eh, que ten un, eh, que reflex, en un efecto de vitalismo. Por eso os superóme esa idea de que um, uh, tenemos que aceptar o, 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 presente, a vida, hai que aceptala como é, ainda que sexa como unha er, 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 repetición er, constante. Non? Esa aceptación leva a unha actitude positiva de, de vivir intensamente, non? Ese, de vivir intensamente o instante, e vivir intensamente o instante que é a vida en si sí mesma. Porque a vida tamén é un instante, non? no, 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 no transcurrir do tempo eh, do, uh, universal. Ben, eh, o seguinte poema é un, un poema eh, que fun seguindo por orde en follas novas e logo pasaremos algúns de, de nas orillas del Sar. É un poema eh, que non parece moi directamente relacionado co, coa co temporalidade, pero... Eh, ay, perdón, toquei algo que me pasei aquí. Eh eh pero que eh porque eh, Rosalía fai estas cousas de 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 coller unha idea e facer unha gran amplificación, ¿non? Eh, con unha idea central. Aquí marquei en azul tamén as o fío central do poema, ¿non? Eh, van, vou un no ler eh para empezar. Eh Cal as nubes no espazos en límites, Ups, perdón. Cal as nubes no espazos límites errantes voltexan. É Cal as nubes no espazos en límites errantes voltexan. Unas son brancas, outras son negras, unhas pombas sin fel, me parecen. Despiden outras luz de centela. Sopran ventros ventos contrarios e a desbandada van levándoas. Perdoade porque que non podo ver, teño a, a, as imaxes eh teño as imaxes de todos eh postos na columna esquerda e agora teño a pantalla completa e non, e non vexo a maneira de cambiálo. Mm. Podes minimizar A ver, un, un segundo um. Na parte dereita Podes esco sí, me... escoller a vista Na parte dereita Arriba podes escoller a vista Si colocas Si queres vernos a todos ou só sí, parte. Si, só queria vervos na parte superior, se pode ser, para que non me tape a columna dereita. Eh, pero eh, agora teño todo como a pantalla completa e eh, non me deixa ver eso. A ver se me deixa ver desde aquí abaixo. Mm. Arri Tenta arriba, a dereita, vista, sí, estándar. Teño, teño tres eh teño tres puntiños, pero non me sae o da vista. Eh en visualizar debería che salir. A ver, sabeme silenciar, detener o participante, chatear, compartir, anotar, control remoto, aplicación, sen máis. Sen <coughs> máis. Sabeme deshabilitar, ocultar nomes, ocultar o panel do vídeo. Que non me sai isto que me tería que sair que eu fago moitas veces pero mm, a ver se podo mm, minimizar de alguna maneira a pantalla ah, porque como a, oh, Todo o que, o que toco move diapositivas, pero non me deixa cambiar a forma de ver a pantalla. Bueno, A ver, voy a tocar algo que... A ver, a ver qué pasa. Ahora, ahora. Ayuda. Oh. Perdón, ¿eh? Esto es... Voy a acceder al micrófono. Permitir. Um, um, pois volvo a volvo como estaba vou a ver se podo seguilo polos um, Bueno, ou alguén de vos pode ler Sopran ventos contrarios e a desbandada van levando sin orde Se necesitas axuda, lémolo, Chus, non hai ningún problema. Leti, Leti, por favor. Si, sí, veña. Eh, aquí, sopran, non? Aí, queres sí. que empece aí? Por sopran, favor. sopran ventos contrarios na altura e a desbandada van levándoas sin orden nintino. Nin eu sei para onde, nin sei por que causa. Van levándoas cal levan os anos os nosos ensoños e a nosa esperanza. Vale, Ven, eh, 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 este poema, como, como ves, se construye en, ba, en base a una imagen, que de das nubes que se mueven. No? Eh, eh, esas nubes son levadas por el ve, vento. Né? O vento, levoas, levas, levas, no sabemos para dónde. Los tres versos finales danos a clave. De, de, de interpretación de imaxe, que eh, as nubes son os sanos, perdón, os ventos contrarios son os sanos, e as nubes que levan os, eses ventos contrarios que son os anos son os nosos ensoños e a nosa esperanza. Como é unha é, é idea de como desaparecen as esperanzas e desaparecen os as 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 ilusións eh, co paso dos anos. Esa é a, a idea fundamental. Os o, o, as ilusións e as esperanzas desaparecen co paso dos anos. Entón eh, entre as eh, eh, disquisicións eh, filosóficas alrededor da idea do tempo unha, unha idea eh, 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 unha idea eh, clásica é a, eh, a que a, a reflexión eh, de eh, San Agustín que eh, establece a correspondencia entre pasado, presente e futuro con eh con coas eh eh con as vivencias humanas e a, asocia o futuro á esperanza. O futuro a, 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 o futuro representa a esperanza, justamente o que di Rosalía de Castro. A esperanza, a ilusión, a proxección sobre algo que pode suceder e que se considera positivo e que permite superar os sufrimentos do pasado ou do presente, non? Eh, eh neste poema eh anúnciase unha idea que é moi recurrente na na eh na idea de Rosalía de Castro, que que eh a madurez eh leva a a, a idea de unha especie de abolición do futuro, decir, desaparece, desaparece a esperanza, polo tanto desaparece esa ollada cara ao futuro. Na miña opinión, esta idea que é en principio como eh toma toma tomase sempre como unha eh eh un, as, un aspecto amargo, eh, dolorido, eh non sei se decir negativo, non? pero se, seguramente se asocia máis a unha idea de negatividade que de, que de positividade, non? a desaparición da ilusión e da esperanza, a falta de ilusión por, por, por un futuro. Non? Eu creo que en, eh, eh, tamén se pode enfocar de outra forma, que cando non hai futuro, cando non hai proxección cadra o futuro, o que nos está obrigando é a centrarnos no presente. Eh? Don, cando un chega á a, a madurez, e deixa de mirar cara ao futuro. Está obrigado a vivir o presente e a enfrent, enfrontarse ao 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 día, ao instante, a a a a vida eh inmediata, ¿no? Agora vamos a ver a, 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 a parte tamén máis oscura de Rosalía de Castro. Esta, este é un poema eh, eh no que eh, fala da, do deseixo de que a noite non se acabe e que non chegue a luz do día. Non? Cada noite eu chorando pensaba que esta noite tan grande non fora, que durase e durase, entretanto, que a noite das penas me envolve loitosa. Mais a luz insolente do día, constante e traidora, cada amanecida penetraba radiante de, de gloria hasta o leito donde eu me tendera coas miñas congoxas. Desde entonces busquei, busquei a noite, Eres que que lea. Aí. Desde entonces busquei as tiniebras, máis negras e fondas, e busquei nas en vano, que sempre tras da noite topaba ca aurora. Son mi mesma buscando no oscuro e entrando na sombra. Vim a noite que nunca se acaba na miña alma soia. Ben. Pois eh Creo que aquí hay un una idea similar a do poema anterior, que é a idea de que eh non só so, non cree, no principio o no anterior era como, era como desaparece a posibilidade de creer nun futuro ideal, non? Aquí eh está falando de algo que é tangible e material, que é o transcurso do tempo eh, eh, nun sucede, nun, nunha sucesión que eh, es, experimentamos habitualmente, que, que tras da noite ven o día. Entón, eh, ante esa materialidade do transcurso do tempo, enfrontanse a, a esa materialidade tamén negando a vontade de chegar ao día. Eh? Se o día representa a luz, eh, eh, igual que eh, na vida o futuro representa a esperanza. Eh, eh, no poema eh, di que non quere que chegue o día, non quere que chegue o día, porque na noite eh, eh, está se eh, recreando nunhas vivencias que son esas vivencias da, da das penas que a envolven en loito non? é como que a noite está máis acorde co estado do seu espírito non? se o seu espírito está envolto no loito das penas quere que o mundo re... a acolla eh, con armonía nesa oscuridade da noite non? e a chegada da luz é como unha, un, un, unha situación que a rexeita, é rexeita a luz, porque a luz rexeita a esa persoa que está envolta nas tiniebras, non? Está lle negando a súa eh, propia eh eh realidade na, na oscuridade. non? Eh eh aquí está tamén no fondo unha unha idea moi recurrente en Rosalía, que é a idea da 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 dor, das penas, da, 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 da sensibilidade cara ao sufrimento, e porque tamén Rosalía é unha, un produto do seu tempo. E sabedes que desde... Eh, quizáis desde, desde os primeiros románticos hai unha eh, exaltación da sensibilidade e a sensibilidade vai unida case sempre o sufrimento, non? porque parece que o sufrimento nos fai máis conscientes da capacidade de sentir, e por iso hai esa... Eh, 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 vemos en Rosalía con frecuencia esta necesidade de aferrarse a esa capacidade de sentir porque esa capacidade de sentir é eh, a capacidade de sentirse viva é mm? eh, eh, como se eh, ao non eh, sentir ningún ador, ningún sufrimento Esta está no, no poema do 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 cravo, incluso o mellor no da negra sombra, esa necesidade de ter algo escuro na existencia, algunha tensión, algún medo, algunha algunha sofrimento que fai sentir a vida palpitando, non? Entón, esa chegada da da luz é como unha negación da vida, ¿non? Sabedes que tamén eh, creo que conecta eh, un pouco coa idea romántica da da necesidade de volverse cara eh eh de volverse cara ao interior e abrir ese o esa ollo interior que está eh tan presente na eh nos signos a noite de Novalis, ¿non? No ese himno a noite é Un canto á escuridade, porque a escuridade é o único que permite non eh, diluírnos na superficialidade das percepcións sensoriais. Non? Entón aquí esta, esta necesidade de sumerxirse na noite, na, nas tinieblas que están eh, no propio interior é eh, eh, de... de eh, estorbada pola luz do día e por iso di ca, que, que ocorre co mundo que cando a noite non é eterna, que sempre ten que chegar a luz do día, sempre ten que chegar a aurora. E entón os últimos versos como sempre de a, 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 como sempre como frecuentemente ocorre coas estruturas dos poemas de Rosalía que nos dá unha clave ao final, non despois de desenvolver toda unha serie de imaxes con amplificatios diversas, non? O final de so en mí misma buscando no fondo y entrando en la sombra venga a noche que nunca se acaba so esa noite so está no interior esa noche que permite a lucidez de ver con plenitud de ver eh, eh, con esa eh, dimensión visionaria que necesita el poeta so esta no interior eh, a luz É unha distracción, é unha eh como no como no poema de Novalis, non? Que é unha é unha chamada a deixarse levar pola polo sensorial, polo inmediato, polo enganoso, non polo que non eh non eh ten profundidade. Bueno, entón aquí tamén hai esa idea da da duración, da do intento de estar no momento e recrearse no momento, non? E de eh, quedarse aí e de que non haxa un transcorrer que nos leve a outro estadio. non? De, e, polo tanto, eu penso que insiste outra vez no mesmo na necesidade de vivir con plenitude o instante e de vivilo con profundidade e non con continuidade. Bueno, este creo que vou a saltar. Vou a, ou a pasar a outro que é un pouco máis alegre que o puxen aquí como un eh intermedio na no na na eh na eh, despois desta destas eh eh poemas tan densos e tan filosóficos porque veñen da parte máis de poesía máis existencialista e metafísica de Rosalía. Este é un poema de Follas Novas, pero que introduce, como moitos outros poemas de, de Follas Novas, outra vez esa, vena, esa vea popular que, que, que protagoniza o seu primeiro libro de Cantares Gallegos, cedendo voz a voz a xente, a xente, a outros personaxes, a xente do povo. No? Entón, é, un, é un poema que está posto en, en boca de, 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 de un uns personaxes do pobo, o no calquera, non unha especie de diálogo pícaro, pero que reflicte perfectamente a, a idea da que estábamos falando, que tam, eh, no, eh, quizáis con outros matices, non? Pero bueno, esta idea da, de vivir con intensidade o presente, que, que o carpe diem, non? E di, teño tres pitas brancas e un galo negro que han de poñer ovos andando o tempo e hai de vendelos caros polo xaneiro e hei de xuntar os cartos para un mantelo e no de levar posto no cansamento e hei... Aí... Pois mira, marica, vai por un neto que entra mentras non um, quitas eses cerellos e as pitas van medrando co galo negro para poñer os ovos e todo aquelo do xaneiro, dos cartos e do casamento, miña prenda da alma vamos bebendo. E, e, xustamente a idea de desa de proxección cara ao futuro do conto da leiteira, non? Vou a facer isto e despois vou a isto, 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 isto. isto. Entón o, o outro eh, personaxe que entra no diálogo e entra para dicir, bueno, mira, vai buscando un vasinho de viño, porque mentras non pasa todo isto, vamos bebendo, non? E claramente a idea do carpe diem fronte a proxección eh, cara ao futuro, non? Eh, eh, este outro poema eh, fala da eh, mm, eh da vis, da vivencia eh da da, da vivencia cotiá eh de eh cara ao futuro, eh? Pónse no lugar dun personaxe que vive proxectado cara ao futuro. Cando vives polo futuro, porque queres conseguir algo no futuro, non vives o presente. Eso é o que representa este personaxe que é Álvaro de Anido. E Álvaro de Anido, dille A poeta ou outro personaxe que se dirixe a él Dille, apresa Álvaro de Anido Vive moito en pouco tempo Espolea o teu cabalo Espoleando o Que importa un obre cabalo Que importan dous nin trescentos O que importa Álvaro de Anido e Che Garcedo Vai dun polo a outro polo Registra antros Continúa aquí, María Jesús Rexistra os santos terreos, monta a locomotora, suben os grobos aéreos, e coa centela recorre do bocío ao espazo inmenso. Esome cansará a Álvaro, correndo e correndo. Vale. Eh, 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 este é un poema que nos fala moito a contemporaneidade, non? Que eh esta vi eh, esta maneira de vivir siempre corriendo porque siempre hay cosas que hacer, siempre tenemos que hacer esto, ir aquí, ir allá, eh, ahora una cosa, ahora otra, ¿no? Entiendo. Corre, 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 que ya cansarás. ¿eh? Esta, esta, esta manera de vivirse en vivir, ¿no? Eh, ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Eh, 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 además... Eh, eh, como haciéndote eh, a ilusión de, de, de que consigues algún logro, ¿no? Eh, de que subes a los globos, de que bajas a la onde, no sé dónde, eh, ¿no? Esos logros, ¿a dónde van? Es decir, a, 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 a um, objetivo esencial de la vida? ¿Cómo estás viviendo? ¿Qué o qué quieres vivir? ¿Qué o que quieres, qué en quieres? ¿En qué dimensión quieres Eh, transcurra, que transcurra a túa existencia. No? Bueno, eh, eh, eh agora, eh, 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 para rematar, vou a, eh, presentar dous ou tres poemas que, que, que inciden sobre a idea de eh, a necesidade, necesidade de aceptación tamén do fin da vida porque é unha, un elemento de de eh, un, un elemento necesario dese proceso de renovación permanente que, que é o único que permite o triunfo da vida constante non eh, Estos poemas xa son de follas, xa son de nas orillas del zar, xa son, xa temos, eh, Eh, en castellano. Eh, ya que de la esperanza para la vida mía, triste y descolorido, ha llegado el ocaso, a mi morada oscura, desmantelada y fría, tornemos paso a paso, porque con su alegría no aumente mi amargura la blanca luz del día. Contenta el negro nido. Busca el ave agorera. Bien reposa la fiera en el antro escondido, en su sepulcro el muerto, el triste en el olvido y mi alma en su desierto. Eh, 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 efectivamente aquí hay amargura, ¿no? Para que no aumente mi amargura, ya que no hay esperanza. O o caso é triste e descolorido. Eh a, a esa última morada é oscura, desmantelada e fría, pero eh, eh a, a fai unha apelación a recluírse nesa morada eh con unha a actitudes de aceptación e naturalidade, non? Porque na segunda parte do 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 verso de contenta el negro nido busca el ave agorera é dicir os os elementos da natureza que vai enumerando buscan ese lugar de reposo de maneira natural. Entón, o ser humano cando lle chega o momento, por moi amargo que res, que resulte, tamén debe eh, eh, entrar nessa eh, fase de de reposo ou de ou de eh desaparición e aceptar a desaparición. Hai outros poemas de Rosalía que non collin agora onde fala desse desexo de descanso, de descanso total e definitivo, no, sen, sen pensar nunha vida eh, eh trascendencia para unha vida do máis alá, dese Entón eh desse de, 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 ese, de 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 que repouse o seu corpo eh eh na terra é eh, dunha maneira definitiva, non? Entón, deixa a miña alma tamén no seu deserto eh eh, eh porque é o seu é o o, es, o lugar que lle corresponde, non? é, é, é o lugar que debe buscar, non? Bueno, e, e esta, e esta outra poesía recolle re, unha idea similar, pero en, en busca de un personaxe e dándolle unha continuidade, porque cando alguén encontra o reposo no seu tobo natural, alguén virá que volverá a empezar coas, uh, eh, coas ilusións ou coas alegrías da mocedade, A hacer su percorrido de nuevo. Ya no mana la fuente, se agotó el manantial. Ya el viajero allí nunca va su sed a apagar. Ya no brota la hierba, ni florece el narciso, ni en los aires esparcen su fragancia los lirios. Solo el cauce arenoso de la seca corriente le recuerda al sediento el horror de la muerte. Mas no importa, a lo lejos otro arroyo murmura, donde humildes violetas el espacio perfuman, y de un sauce el ramaje, al mirarse en las ondas, tiende en torno del agua su fresquísima sombra. El sediento viajero que el camino atraviesa humedece los labios en la linfa serena del arroyo que el árbol con sus ramas sombrea y dichoso se olvida. De la fuente ya seca. Aquí, a, a vida está representada por la fonte de la que emana a Auga, como, como la fonte de vida. ¿no? E hay una fuente que se seca, pero igual habrá otra fuente que brota. E, eh, Siempre ese viajeiro que, que será habida en sus diferentes formas encontrará. sempre unha nova fonte eh, que o alimente non? pode apagarse unha vida pero nacer a outra e o viaxeiro con continua o seu camiño non? Eh, entón eh, como como eh, eh, imos vendo por, a través do fío de todos estes poemas hai unha eh, insistencia en eh por un lado, eh fuxir das ilusións de proxección de futuro ou chamar cara a, a, a necesidade de eh enfocar a vida no presente e non Eh, vivir eh, fugiendo cara a un futuro ideal o, o imaginado eh, pero al mismo tiempo en una dimensión más cósmica hay esa idea de, un, uh, de una sucesión permanente ¿no? de que uh, hay un ciclo de vida que se renova ¿no? eh, este otro poema de En las orillas del sar Sí. De polvo y fango nacidos, fango y polvo nos tornamos. ¿Por qué, pues, tanto luchamos si hemos de caer vencidos? Cuando esto piensa, humilde y temerosa, como tiembla la rosa del viento al soplo airado, tiembla y busca el rincón más ignorado para morir en paz, si no dichosa. Es decir, o ciclo es eh, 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 permanente, ¿no? Entonces, eh, ¿qué importa loitar si al final vamos a caer vencidos, vencidos por lo pasado, ¿no? Porque vamos a morrer como todo mundo, ¿no? Entonces, eh, eh, cuando esto, cuando se piensa esto, se acepta, se, re, se asume, entonces eh, eh, puede ser un dirigir a, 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 a un momento de muerte en paz e incluso con una cierta felicidad o di, dicha, o, ale, eh, mm, no sé si decir ledicia, pero bueno, esa di, dicha eh, que habla de una satisfacción plena, ¿no? es decir, que ah, esa, esa conciencia. da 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 temporalidade cíclica eh conleva unha actitude vital eh, de eh presentismo, é decir de eh vi, vivir con intensidade o momento, eh polo tanto conectada co, co tópico do carpe diem, pero ao mesmo tempo tamén eh, conleva unha aceptación serena do fin, eh? vale. Y para, eh, eh, para eh, acabar eh, con, con este poema que he muy comentado también y muy conocido eh, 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 introduce una reflexión como, eh, con una dimensión un poco diferente do, do, do tempo. eh, que creo que é unha dimensión do tempo histórico. Non? Eh, vou non a ler con, moi lento porque é un poema moi complexo. Vedes que o, oh, eh, eh, situo as dúas estrofas e logo na diapositiva seguinte está a última estrofa. Son estrofas con, eh, moi complexas porque casi cada estrofa é unha única frase. Entón, vou non a ler con moi, moi despacio para que poidades entender a estructura de la frase. Y e luego vamos a comentar a esa idea de tiempo histórico eh, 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 que, que introduce aquí. Desde los cuatro puntos cardinales de nuestro buen planeta, joven pese a sus múltiples arrugas, miles de inteligencias poderosas y activas para ensanchar los campos de la ciencia. Tan vastos ya que la razón se pierde en sus frondas inmensas, acuden a la cita que el progreso les da desde su templo de cien puertas. Obreros incansables, yo os saludo. Llena de asombro y de respeto llena, viendo como la fe que guió un día hasta el des hacia el desierto al santo anacoreta, hoy con la misma venda transparente hasta el umbral de lo imposible os lleva. Esperad y creed, crea el que cree y ama con doble ardor aquel que espera. Pero yo, en el rincón más escondido, y también más hermoso de la tierra, sin esperar a Ulises, que el nuestro ha naufragado en la tormenta, semejante a Penélope, tejo y destejo sin cesar mi tela, pensando que esta es del destino humano la incansable tarea, y que ahora subiendo, ahora bajando, unas veces con luz y otras a ciegas, Cumplimos nuestros días y llegamos más tarde o más temprano a la ribera. Eh, este poema comienza con un canto a ciencia y e a progreso, ¿no? a ese templo de cien puertas. ¿no? Ese, tiempo, ese templo de cien puertas a donde llegan miles de inteligencias poderosas y activas desde los cuatro puntos cardinales del planeta. ¿no? Pero, o feito de que represente a ciencia como un templo, ya nos da una idea de cómo concibe ela, esa. idea do coñecemento científico que no século da XIX, no seu tempo, está avanzando de unha maneira eh, desbocada, non? Eh, dando pé a, os, a, aparición de, de, de da ciencia, a, aparición de, de, de novas especialidades da ciencia, de novos campos de, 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 experimentación, eh, de novas eh, avances no coñecemento. Entón, ela di, Ben, todas, todo todo esto é, asombroso, é asombroso, É asombroso e maravilloso. Este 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 novo esta nova mm, eh, eh traballo colectivo da sociedade para avanzar no coñecemento, Por iso aos que traballan pola ciencia lle chama obreros incansables. Y obreros incansables, yo os saludo, llena de asombro eh, y de respeto llena, eh, pero que, eh, o que ve na su actividad ve eh, como la fe con mayúsculas, la fe eh, que, eh, que eh, conducía eh, que conducía a la anacoreta hacia el desierto en otros, en otros momentos, eh, que en otros momentos esa fe conducía a la anacoreta cara al desierto, ahora esta nueva fe está eh, levando a, a, a humanidades. Ca, a, casi a um, umbraldo imposible, ¿no? a umbraldo imposible. Este, esta manera de decir cara leva ¿a dónde eleva la ciencia? Es muy interesante porque no ni positivo ni negativo, va a, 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 a umbraldo imposible. Ainda no sabemos o qué será a dónde nos lleva esta ciencia, ¿no? y digo, bueno todo esto desperta moitas moitas esperanzas en moitas ilusiones no en eh, eh, posibilidades de creer en un futuro mejor y por eso di esperad y creed crea el que cree el que o sea aquel que tenga una fe y que cree en algo acaba muy probablemente por crear algo nuevo y además eh, vive Eh, eh, con, eh, con apaixonadamente eh su, as suas eh, na, nas súas ilusións, non? Porque aquel que espera ama con doble ardor, non? É decir, cando un ama a alguén coa esperanza de ser correspondido, ama con doble ardor, e cando ama eh a ciencia coa esperanza de conseguir unha un futuro mellor para a humanidade, tamén ama máis intensamente entregase plenamente non? entón, ese é un camiño no que está a sociedade do seu tempo esa esa eh, esa confianza eh, nun progreso que eh, eh, se concibe gracias ao, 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 ao saber científico non? o o o progreso material, a evolución eh eh nas condicións de vida ás que pode levar os avances científicos, ¿no? Agora, fronte a iso, que ela ve ao seu arredor, di a sociedade vai por aí. Agora, eu aquí pequeniña no meu recantiño apartado humildemente, ¿no? Digo, eu aquí no lugar máis escondido, no rincón máis escondido só so digo o seguinte, non? Que eu estou aquí e só so vexo a posibilidade de tecer e tecer, tecer e destecer como Penélope, pero sin a esperanza de Penélope, porque Penélope esperaba a Ulises, tecía e destecía porque esperaba a Ulises, pero agora este suxeto lírico di eu tezo e destezo pero sin esperar a ningún Ulises, porque o noso Ulises xa naufragou na tormenta. Agora, quen é ese Ulises que naufragou na tormenta? É os nosos ideais de transformar o mundo? E sabemos perfectamente que Rosalía forma parte desa xeración que eh, eh, se eh, salta a vida pública a finais dos anos 50, que loita por un cambio político eh, significativo eh, baixo una eh, a monarquía parlamentaria de isabel i que era una monarquía moi deficiente na, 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 na nas, eh, eh, na, na participación democrática con unhas eh, unha, unhas capacidades de intervención da monarca que limitaban constantemente o poder do parlamento etc etc bueno esa xeración que loita por ampliar a democracia por ter unha democracia real e plena e que eh, eh, eh chega finalmente a, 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 conseguir os seus ideais a través da revolución do 68 e ven como esa revolución do 68 deriva nunha primeira república na que se afunden todas las esperanzas porque empiezan a, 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 a gestionar mal ese, ese nuevo futuro que construirán no a surdir mm, disensiones entre los liberales progresistas de manera que o periodo histórico más in, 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 inestable da, da, de España en esa segunda mitad de dos siglo E ese período que ven despois da revolución do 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 68 ata a restauración borbónica. Entón, eh este poema é de Las orillas del Sarno 84, xa avanzada a restauración, eh, xa avanzada a restauración borbónica que se eh teñen que rendir a pedir o regreso da monarquía xa no 75, xa xa levan casi nove anos de restauración cando Rosalía escribe isto entón se pensamos en termos eh, xeracionais ese Ulises eh, que, que podía ser a, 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 a idea de, un, de unha posibilidade de, de organizar a sociedade con uns ideais de xustiza social e de participación eh, democrática está naufragado, non? se vamos a a ver vivencias históricas concretas, ¿no? Eh, pero eh, tamén o podemos coller nunha nunha dimensión máis máis existencial, ¿no? tamén pensar en que eh mm, eh pois eh, en que eh en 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 xeral eh en, se empeza a constatar tamén a a posibilidade de, de que O, o progreso científico non conduza sempre cara a unha sociedade mellor, senón que eh, non sabemos moi ben cara a donde vamos, e, eh, é posible que non vayamos cara a algo mellor necesariamente, non? E, polo tanto, ah, eh, esa xera un escepticismo que, bueno, é posible que... Eh, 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 como todo nesta vida sexa cíclico e haxa momentos mellores e peores e momentos de ascenso para caer outra vez no abismo ou de mm, a necesidade de aceptar que sempre vai haber un, uh, unha, unha subida e unha baixada algo de boa, algo de malo non por iso este o fin a vida é unha constatación de que a vida é un tecer e destecer constante, unhas veces arriba, outras abaixo, unhas veces con luz, outras na, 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 nas na, a cegas. O fin, a vida é unha loita entre eses polos que nos leva se, indefectiblemente a Ribeira, que é o final de cada vida individual. Non? Entón, creo que esta visión do tempo histórico aquí eh eh volve a a a eh mm, volve a eh incidir nesta idea que estamos vendo en todos os poemas anteriores, que eh unha eh, concepción do tempo eh que non é exactamente de un un, un tempo cíclico, senón o tempo como que de un, un retorno permanente en diferentes dimensións que fai que o único que existe é o instante, é o presente, e que, ao final, ten que redundar en vivir con intensidade o presente. Por iso, eu penso que hai unha unha mm, reivindicación do, do momento presente e unha reivindicación da vivencia intensa do presente, eh que sexa a través da dor en algunhas ocasións, para eh, eh eh ser capaz de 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 percibir con máis intensidade a propia eh eh o propio transcorrer da vida, pois eh en realidade hai unha conexión moi moi directa co carpe diem e, co, e con, con unha idea moi vitalista da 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 existencia. Esta é a miña a miña eh proposta de hoxe. Me gustaría me a ver que me digades como como vedes. Hm. Mm. É moi moi interesante, eu non é unha cuestión, é máis un comentario, a mi parece moi interesante a selección, ese percorrido que vai dende a vivencia do presente a aceptación serena do do futuro, porque contrasta moito con esa visión tan tópica da Rosalía instalada no pasado e na no, dor constante. Uh -huh. Si, sí, parece moi pero... Grazas Claudia. Eu precisamente quería era iso que a, a miña intención eh que eu eh creo que eh incidimos demasiado a veces na idea da da do sofrimento eh na poesía de Rosalía que está presente e é, é insoslayable. É, realmente, ou seja, é, é é difícil decir que Rosalía non fala do sofrimento. Rosalía sí que fala do sofrimento pero eh pero eh creo que eh, ta, quizáis podemos eh, eh eh con esta visión de, de a, a través da temporalidade podemos dar o mellor unha in, interpretación eh mm, eh que lle dá outra dimensión ao sufrimento é dicir que o o, o é parte da vida tamén, igual que o é a morte, non? Entón eh eh o, o sufrimento eh ou a o o, o, o refuxo no no, no neses, mundo interior a veces que pode estar eh eh pois eh um, sacudido por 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 impresións moi intensas, non? Eh é un refuxo na vida en realidade. E por iso eh pareceme que hai unha dimensión vitalista, non? de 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 reivindicación de vivir con con profundidade, con intensidade, ¿no? Nese sentido, sentido,chus, no que acaba de decir Claudia, precisamente eu estaba pensando nesa idea estereotipada da visión que temos de Rosalía, probablemente igual que con Flor Velaspanca, que é unha poetisa portuguesa que se identifica o que todo o mundo di que se identifica a Rosalía. E, eh, e nese sentido, tú non crees que que a Rosalía sempre, non sei se si polo feito de ser muller tamén, eh? porque isto que estás dicindo da leitura desde Nietzsche me parece interesantísimo, porque nese sentido é tremendamente moderna, eh, sí. porque hai que pensar que a principios do século XX, cando está precisamente todas esas teorías, influindo teorías de Nietzsche, de Schopenhauer, etc., en toda a xeración do 98. Eh, mm. Entón, nese sentido non crees que temos moi estancado o que foi vista até agora que houve leituras moi moi ancoradas no pasado estereotipando sempre a Rosalía dentro de dese de pesimismo desa de non modernidade, pero tamén polo feito mellor de ser muller e de prestar menos atención, non sei, eh? Non sei, pregunto, non sei se ten se pode ter algo que ver ou non. Um, pois, um, bueno, eu penso que cada, cada tempo ten a súa lectura, non? cada momento histórico ten a súa lectura, é o que teñen os clásicos, non? Que en cada momento se leen e se descubren novas dimensións, eu creo que Rosalía ten todas esas dimensións en si sí mesma. E eh, tenas, tenas porque eh, é unha poeta... Eh, Eh, muy eh, como diría muy auténtica eh, no sentido que día a veces se ¿no? de que toda buena poesía tiene que ser visionaria e cando é visionaria e, eh, eh, como decían tamén os románticos non cando é visionaria chega ás esencias da, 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 das eh, cuestións fundamentais para calquera ser humano e iso ten unha dimensión intemporal, non? Entón, iso permite lela en cada momento desde a, desde a mentalidade do, do momento, non? Eh, eu penso que sí que é verdade iso de que se asociou moito esa idea de da Rosalía su frinte como muller que eh, xa se sabe que as mulleres teñen que sacrificarse e tal. Bueno, primeiro porque creo que a potenciou a Murguía, por suposto, non? Murguía potenciou esa imaxe da nai de familia que eh sempre hm mm, sufrindo e e sacrificándose por polos demais, e sentindo o sufrimento de todos os de todo o pobo galego e todo iso. Bueno, era una dimensión eh, que, que era aceptable en aquella época. Yo pienso que Rosalía era tan moderna, que se muría mismo, dijese cómo entendía él mismo, que era... tiña mm, tamén unha visión bastante progresista eh, en, eh, eh, de moitas cousas se, como, se, se, se dixese a, verdade de como, de como entendía él moitas eh, cousas da, da obra de Rosalía igual tampouco Rosalía sería aceptada naquel momento entón eu penso que non para Murguía foi un estratega. Eh eh entón entendeu que era o que a sociedade daquel momento podía asimilar de Rosalía. Hai un momento en que eh en que un poeta pode eh, converterse en canónico ou pode un poeta un escritor pode eh, en canónico ou pode eh, encontrar receptores ou pode pasar o esquecemento máis uh, absoluto e quedar completamente marxinado. A Murguía conviñalle moito que Rosalía eh, fose unha autora eh, aceptable e lida por, primeiro porque así podía vender as súas obras, era unha vía de ingresos, ¿no? pero tamén porque sabía que ese era o camiño para o futuro. E logo que diste é moi interesante da xeración do 98 porque de feito foi a Zorín o primeiro en reivindicar a modernidade de Rosalía e o primeiro en entender eh o que estaba facendo Rosalía coa versificación e eh, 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 todas as, as novidades formais que estaba introducindo, non? Que cando eles eh, empezan a experimentar con recursos semellantes, entón eh pois pues creo que cando cando o receptor eh, eh, eh experimenta situacións semellantes e cando entende o, o que está no texto e eh, e eh, eh, pode lelo desde a esa dimensión que antes estaba oculta. No? Eh, por suposto que sí, que, que as muller, por ser muller se asociou con o sufrimento, tamén porque era un tópico da época. Eh? Eu penso que se Rosalía escribise hoxe, seguramente non escribiría tanto, eh, eh, non, non escribiría tanto, tan, tanto con unha visión tan dol, non sei como decirlo, fixa tenin en galego, eh, esta dolorido sentir, ¿no? este, con este dolorido sentir da existencia, eh, que, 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 é tan, eh, que está tan presente na súa poesía. Porque no seu momento eh, eh teñen aina moito máis eh, cerca eh, a herdanza do romanticismo e para o, eh, eh, o movimento romántico é un gran... Eh, Eh, como diría, un gran eh, eh, dignificador do sufrimento, é dicir que o sufrimento é como unha condición necesaria da, da do poeta para ser sensible e visionario. O que non sufre é como que é superficial. Creo que aínda somos herdeiros de esa idea e tan instalada desde o romanticismo, en, en boa medida ainda hoxe, non? E como que ser alegre, ser optimista, ser como ser un pouco tonto, non? Entón, na época de, de Rosalía e como poeta, desde logo, o sufrimento era case como unha condición eh, básica para, para ser unha poeta eh, con profundidade, non? Porque penso que, que é un pouco tópico da época e non sei se aínda se rompemos con ese tópico, se conseguimos romper con ele. Eh? Bueno, non sei se alguén máis se anima a ver. Aquí os portugueses que coñecen moi ben a Flor Velas Panca, Sara, Ana María, Ana María que lle gusta moito isto do, do eterno retorno, Chus, dentro do canon, dentro do, por exemplo, do canon galego, tú como situarías a, a Rosalía? Como romántica? Como... Bueno, eu non porque... sei. Non sei. sei é que bueno, se, sempre tiven tive esa dúbida, así, de onde sí. colocamos a Rosalía? Sí, porque porque no la colocaron una historia de la literatura española como por romántica con Beethoven. Claro. ¿no? Entonces ese post parece como que como tardío y que eh, eh, bueno que pues el romanticismo llega tarde a España. el no, romanticismo se ha a principios del siglo XIX, de lógicamente como en todas partes, ¿no? eh, Pero bueno, tenemos estos dos poetas ahí que no sabían cómo encajarlos, eh, a verdad. é que eu penso que desde a literatura galega eh eh fixo un intento tamén eh Ferrín co seu libro de Pondala a Noveira de mm, eh, eh enfocar unha unha nova clasificación da da dos autores do Rexurdimento a partir dun da, dunha do que él considera a escola formalista no que eh, ter, adquiriría asquiriria eh, bastante eh protagonismo Pondal, non? E Pondal sería como elemento fundamental dese resurdimento. Eu non estou de acordo para nada con esta visión da escola formalista e de Pondal como como eh, autor central do resurdimento para empezar, porque Pondal escribiu o seu primeiro libro casi 20 anos despois que Rosalía, entón teríamos que retrasar moito o resurdimento non? E se temos autores escribindo en galego desde 20 anos antes, non temos por que considerar fundador aun que ven 20 anos despois, non? O os, os os queixumes dos Pinos son do 86, para min é unha reacción clara despois de publicar os eh, rumores de Los Pinos, pero unha reacción unha reacción clara a, a a follas novas, non? Que lle fai repensar o seu libro e volvelo a a a relaborar, ampliar, etc. Por lo tanto, non non considero para nada que que se poida eh dar esa prioridade a Pondal. Sin embargo, creo que Rosalía, eu cada vez vexo máis claros os os trazos de realismo en Rosalía, tanto na súa novelística como na como na na poesía mm, creo que a situaría máis eh, creo, creo que é algo que hai que hai que estudiar mellor porque un aspecto que nos falta moito por estudar é a comparación co, co con contexto eh, a comparación da obra de Rosalía co contexto con outras obras contemporáneas do tanto da da literatura española como da europea contemporánea, da portuguesa, por suposto, e de todo o que ela podía estar lendo nesse en momento, ¿no? Entón, eh creo que como novela na novela, creo que se podería falar de realismo no caso del de El caballero de las botas azules fai hai un ensayo de, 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 entrar no xénero fantástico pero que nos viña xa desde Edgar Allan Poe que ela lía por suposto e, e tal pero que é un, unha novela fantástica absolutamente enfocada nunha crítica social no? E, e no caso da, da, da poesía creo que se achegaría o, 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 o simbolismo en moitos aspectos. ¿no? Eh, eh, entón, por un lado, temos aí esa esas, esas eh, esas, eh, poemas de cantares gallegos que enlazan coa corrente da, eh, da eh, poesía de Jaine e eh, de eh pues, destes eh, poetas españoles que estaban eh experimentando co coa renovación da linguaxe poética a partir da lingua popular, que un postulado que vendo do romanticismo, por suposto, non? Pero <coughs> pero uh, eh bueno, eu penso que o que fan os románticos, por exemplo, eh o de Coleridge coas baladas líricas ou ou, ou os alemáns estes que fan a esta colección tamén de poetas de poesía popular o, o corno maravilloso e de Agin von Arnim e, Clemens Brentano, pois o, o, que fan eles é, é efectivamente coller a poesía popular como inspiración, pero aínda coa mentalidade da Do, do, do escritor culto que considera que hai que corregir o popular que hai que corregir o popular, que hai que pulilo, que hai que eh, filtralo. ¿no? En cambio, Rosalía dá unha lección nos cantares que dá un paso a la moi evidente, que no, no, a, lingua, a lingua do povo é válida así tal cal, tal cal eh non necesito filtrála, non necesito depurala, non necesito darlle coherencia Se hai castellanismos cos castellanismos, se hai uh, variantes de unha mesma forma que agora aparece así, agora aparece asa, pois así. Así, tal cal. Eso é moi, moi propio do realismo en realidade, non? Eh, entón eh pois diría que tamén achega unha visión que, que xa estaba na, na, no realismo que estaba incipiente neses anos 60 de aplicada a linguaxe poética é dicir, bueno, a tal cal non necesito pulila ego que quero é facer un espello eh, convertirme realmente darlle voz realmente ao povo non decir, mirade que cousas dio o povo e agora vou volas filtrar para que as entendades mellore para que vexades que bueno, que non a ver, non esas ordinarieces do povo eu vou volas dar un pouco máis bonitas non, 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 Rosalía di, no. O, a, a, o que fai o povo, tal cal, mellor ou peor, mostra a beleza da vida cotía. Entón, é como un espello, non? Desde, de, non, desde o plano poético. Entón, por iso eu penso que Que, que, que un paso máis do, do, do que facían os románticos mesmo con esas coleccións de poesía popular Totalmente de acordo coa túa visión Totalmente creo, que, mo, creo que mostra a riqueza e a polivalencia e, e o poliédrica que, que, que conseguiu ser Rosalía de Castro ademais do moderna moi moderna moi lo... moderna, efectivamente e creo que todo isto que acabas de decir avalo pero e despois unha muller con moitísimas leituras, está clarísimo que ali hai gran cantidade de, de influencia das leituras que ela ten, inclusive filosóficas, porque o percurso que fixeches hoxe para min foi maravilloso, eh, porque é verdade que, que, que ela insiste moito e, e moitas veces pasamos por alto ese lado de Rosalía que é realmente o desfrute do presente, porque o futuro real, na realidade non existe. E despois uh -huh. pues, esa repetición da historia, da propia historia e, e, e das propias experiencias vitais, que é o eterno retorno de Nietzsche, efectivamente o único futuro que existe é a morte eh? pero, o único asumida, futuro... pero asumida xa. Claro. o único futuro que existe certo é a morte. Entón, polo tanto, temos que asumila con naturalidade como un, como unha parte máis do ciclo natural, porque en realidade tamén, bueno, que faltaríame aquí tamén o mellor falar un pouco da importancia que tenga a natureza na, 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 poesía de Rosalía, non? Pero isto tamén eh, pois eh, implica o mellor se queredes incluso unha dimensión holística da vivencia do tempo que é como o ser humano é integrado na natureza, non? Igual mm. eh, o sea, non non podemos non podemos creernos que somos nada especial, somos tamén eh parte de de, de esa natureza que que renace igual que a fonte, non? As fontes secan, outra fonte nace, non? Pois así a vida, a vida, a vida de todo, das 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 plantas, das persoas, dos animais, das estrelas, do do universo. Bueno, maravilloso. Creo que, creo que, que a partir de agora espero que a moitos que ainda non leron a Rosalía que, que lles un pouco a curiosidade por empezar a, a ir á biblioteca e coller libros de Rosalía. Creo que algún por aí xa hai que fixo iso, por tanto. <laughs> Eso é o máis importante, lera, Lela, lela é o importante. Bueno, non sei se alguén dos que está por aquí, dos restantes, porque está a maioría da xente, 38, polo menos están sin cámara, eh, porque se non se callar isto colapsa. Pero non sei se alguén quere facer algún tipo de, de pregunta, de comentario. Non? Claudia? Bueno, pola miña parte, é eh, agradecer eh, moitísimo a Chus esta conferencia, esta maravillosa conferencia, como sempre, eh e que que espero que se poida repetir moitas veces e que poida vir tamén o Algarve, in o mesmo Atilio, que queda tamén convidado. Eh Atilio. Moitas grazas a vos eh, moitas grazas por este convite, un un placer e desde logo eh estou bueno, nada de ver tantos participantes, eh, porque <laughs> só quere dicir que que hai moitos alumnos, eh, eso é es unha satisfacción moi grande. Es sobre sure. todo espero non telos aburrido eh que eh, quelles apeteza ler a Rosalía de Castro. Son son boa xente e entón eh sempre sempre veñen cando cando os convidamos, o que é bo tamén. E y, que... y agradecemos, eh, agradecemos a todos os os alumnos que están aquí, que son moitos, e e de verdade que desde o centros todos galegos moitas grazas e e e que esperamos que se repita en todas as actividades. Claudiña, non sei se queres decir algo ti, pero bueno, eu que espero vervos pronto, chus, nos seguimos en contacto, e eh. Eh, Atilio, que estás convidado, cando queiras vir ao Algarve, xa sabes que temos as portas abertas. Grazas, María, en serio, grazas, moi amable. Espero verte pronto. Bueno, pois pues, Claudiña, se si queres podes tirar o cerrar o isto. Nada, simplemente también igual agradecer a todo el mundo la participación y e a, a Chus por la palestra porque fue muy interesante. Gracias. Bueno, pues podemos dar por pechado y repito, Chus, muchísimas gracias y ya seguimos en contacto por las razones obvias. Muy bien.